Víano en titulares, un mozo acusado de homicidio imprudente nun accidente de tráfico en Santiago hai 5 anos sentou hoxe diante da xuiza. Aquel día despois do sinistro decidira continuar a viaxe ata o seu destino. Na súa declaración recoñeceu os feitos. Aceptou a pena de 2 anos e medio de cadea que propón a Fiscalía. Quería pedir perdón a toda la familia por todo el daño que he causado. Sé que igual tenía que haberlo pedido antes, pero no me sentía con fuerza y de verdad pido perdón con todo corazón de los daños que he podido causar. Este home está acusado de provocar un accidente mortal hai 5 anos na Nacional 525 na saída de Santiago a Ourense e abandonar o lugar onde faleceu un home de 57 anos. Sen respostar a ningunha pregunta e nunha breve declaración, o mozo recoñeceu os feitos que se lle imputan e a pena de 2 anos e medio de cadea que solicita a Fiscalía. Conozco, sé que me he equivocado, que eso no es de persona. Yo a día de hoy me lo sigo castigando porque sé que he hecho mal, que tenía que haber parado y me tenía que haber preocupado por la gente, pero en ese mismo momento yo me sentí en shock. A máis do coche do acusado, no sinistro víronse implicados outros dous vehículos, o da vítima mortal e o de Samuel, que quedou ferido e declara como testemuña. Contou que cando se meteu no carril de adiantamento, o acusado acelerou e impediulle a manobra. Notaba como que el coche non me dejaba adelantar, algo que me pareció extraño en ese momento. Mi percepción fue que lo había hecho a propósito. Na ambulancia de camiño ao hospital é cando Samuel sabe que o seu coche bateu contra outro vehículo e que o condutor faleceu. O xuizo quedou visto pra sentenza.